Son cada vez máis as voces que nos ofrecen novos relatos sobre o rural. Teñen por obxectivo compoñer un mosaico de realidades coas que articular un novo discurso sobre estes espazos. Lonxe de estereotipos. E lonxe tamén de visións mitificadoras. Este marco debe abranguer as historias de todas as persoas vencelladas a estes territorios. Entre elas, aquelas que ficaron máis á marxe, as que lle impuxeron o silencio, as condenadas á invisibilidade. Cal é a realidade das mulleres do rural? Cales son os devezos que proxectan no futuro? Destas preguntas, precisamente, parte a nosa historia. Eu aprendín a historia de todas estas mulleres que entrevistamos, un montón de cosas de como era a vida antes. Axudoume a comprender máis a xente do rural, sobre todo as mulleres. Escoitar as historias de todas as mulleres, e aprender a entrevistalas e a escoitalas. Aprendín que o rural ten máis cousas boas das que a maioría da xente pensa. A muller si pode ser rural e si pode romper os estereotipos que vemos. Unha rapazada que se posiciona na perspectiva de xénero e se forma nun terreo con linguaxe propia. Pértiga, claqueta, operar unha cámara, repartir funcións. As lentes víranse cara ás mulleres e nós enfocámolas. As nenas escoitan e observan, reflexionan. Ofrecen tamén a súa propia opinión. Cámaras. Grabando. Sonido. Graba. O rural de todas. Pois estamos no Toxiño, que é como o principal sitio onde se suele reunir a xente da nosa edad. Pois temos, que é onde temos basicamente o pouco que temos, pois está aquí. E isto é unha cooperativa donde nos alimentamos como supermercado ou para alimentación de animales. E temos un pouco de todo, dende produtos de alimentación, fitosanitarios, zoosanitarios. Que diferencia hai entre a cooperativa e o supermercado? A ver, non temos un supermercado con todo. Nós temos un par de estanterías con produtos non perecedeiros para que a xente non lle falte un quilo de azúcar e teña que ir a Guitiriz ou a Betanzos. Normalmente tes horta, tes a matanza, tes a carne, con eso sobrevives, non necesitas salir. Eu na miña granxa fago o que se di todo menos o que é maquinaria, ordeño, dar de comer, o leite aos becerros, rodar, menos andar en trator. O resto é todo. Crees que nunha granxa hai traballos para homes e traballos para mulleres ou todos poden facer calquer traballo? Todos poden facer calquer traballo. Pode ser tanto para home como para muller. A ver, hai algunhas mulleres, por exemplo, para min a maquinaria non se me dá. Pero non quere dicir que a muller non poida facelo. Aquí hai moitas ganaderías que traballan as mulleres no trator e maquinaria. E non teñen problema ningún. Le fano moito mellor que o mellor que homes. Crees que nun futuro xeracións como as nosas van seguir co traballo das ganderías ou van ir a por outras opcións as ganderías como que van quedar... A ver, noutro futuro eu creo que sí. O problema é que ahora mismo a rapacería solo pensa o que se di librar fines de semana. Na ganadería podes librar fines de semana, pero tamén hai que traballar. Hai fines de semana que tocan traballar e hai temporadas fuertes. Pero podes vivir mellor que o mellor noutros traballos. Tamén os xoves creo que imos a buscar outro tipo de traballos, non máis
O sea, non como isto, porque hai que estar moi pendiente, pois, non sei, creo que tiramos máis hacia outro tipo de cousas. Vai, si, tes a gandería, a agricultura, e podes te desplazar de aquí ás cidades en busca de traballo, pero non sei, por exemplo, se traballas na Coruña, é moito máis cómodo ter un piso ali ou unha casa que ter que coller o coche todos os días desde aquí hasta aló, porque é media hora ida e media hora volta. Traballan os teus fillos moito ou máis ben deixalles que fagan o que queiran? A ver, non é que non traballen nin moito nin pouco. Mándaselles facer porque teñen que aprender. Pero haberá días que ao mellor non queren ou porque non lles gusta. Pero terdes que acostumbrar que todo se empeza desde abaixo. Eu son Rocío e son daqui de Muxía. Bueno, son dunha aldea. Que faz ti importante para estar neste documental? Eu creo que hai poucas mulleres no rural e novas. Creo que hai moi poucas ou ningunha que anden nos tractores novas. Ahora a xente casi que se vai para fora a traballar porque aquí, entre que non hai moito traballo e que o traballo do campo que non suele gustar a xente máis nova, sempre me gustou e criei-me neso e sempre me imaginaba un futuro no rural. Tes algunha anécdota interesante sobre o teu traballo ou sobre... Moitísimas, teño moitísimas anécdotas. E contaríanos unha? Cando era máis nova, empecé, si que decíanme, pois, a donde vai esta muller así nun tractor ou... Ahora non, ahora é máis normal, porque xa levo 8 anos indo e son casi sempre os mesmos clientes e xa o ven máis normal. Y entre las personas, digamos, de tu círculo más cercano, era como difícil tenerte como imagen de mujer en el tractor o hubo alguna crítica, alguna opinión? Sí, sí que é, porque, a ver, eu non ten... a mí gustame prepararme todo e se teño que ir así como estou hoxe, pois nun tractor, vou, non me importa e si que a donde vai, así ou... pero... Rocío pareceme, sinceramente, unha muller, pois, bastante interesante. Aparte de que rompe co prototipo, é como inusual. Non é moi usual ver unha muller, e menos tan nova, conducindo un tractor, pero sí é verdad que pues, tranquilamente se pode conducir. ¿Ese rol que impone la sociedad como mujer te afectó en algo en tu carrera profesional? Ao principio, sí, por ser muller, ou se tiñas un despiste, pois sí que había xente que me dicía este traballo de homes ou se hai que facer un esfuerzo e non tiña forza, pois sí que é un traballo de homes, non é un traballo de mulleres, pero ahora non. Ahora como que, mira, unha muller aquí traballando que poucas hai. Bueno, Sandra, contanos un pouco sobre ti. Bueno, pois mira, eu nada, levo 2 anos cos porcos, bueno, aparte de que xa levo desde pequena no medio deles, porque a explotación foi de meus pais. Eu considero-me unha muller do rural, de feito vivo do rural, vivo da granxa, mas das casas rurales que temos. Por que te considerarías? Por que me considero? Principalmente porque, unha, criei-me aquí, e donde te crías sempre faz raíces, e seguidamente porque non temos estrés no rural. Non vivimos as carreiras igual que podes vivir na ciudad ou coa tranquilidade que temos aquí, non hai ruído. A min chamou a atención que a súa granxa fora herdada polos pais, porque ela, en principio, cando era máis pequena, non se vía traballando nese posto, pero ao final, pois, si terminou traballando no rural. Eu, en realidade, cando tiña a vosa edad, non pensaba que iba a acabar aquí. Non sabía realmente moi ben o que quería, sabes? Bueno, ao final, creo que tomei a decisión correcta. Eu creo que todo mundo que se propoñe facer algo, que xa o facerá mellor ou peor, pero a meta chégase sempre. Creo que é unha figura moi importante para a xuventude, xa que pode inspirar a algunha nena que non teña o valor pola súa voluntade de decir quero facer isto e quero facelo por min e non por outros. Non é moi común ver mulleres novas traballar no rural en tantas cousas e poder leválo todo
perfecto ou ben. Que tal? Eu moi ben, e ti? Tamén. Tamén, bueno, alégrome. Vivir aquí é precioso, pero subir, aquí non merece a pena venir a robar, verdad? Que crees que é mellor, a vida no campo ou nas cidades? Como comodidade, para ter toda a man, que hoxe prácticamente no campo tamén a vai habendo, é mellor a vida da ciudad. E para a xente xoven eu comprendo. Ahora, para a xente maior, a tranquilidade do campo non hai na ciudad. Nin con moito, que va. Eso de salires fora e non oír nada, iso é un... invádete ese silencio, esa tranquilidade, que na ciudad non hai. O meu fillo quere moito que vaya para lá, pero eu, mentras poida, estou moi a gusto. Estou moi a gusto, sí. A tranquilidade, a paisaxe, a sensación de liberdade, a xente que conflúe aquí, gústame que teña mar, gústame que moitas cousas sexan máis baratas, gústame que a xente se coñeza entre sí. Notades moita diferencia do que é ser unha muller nunha cidade e ser unha muller no rural? Porque eu sí que a noto. Que dicía, en Lugo, pois, había moito medo, non me deixaban salir sola pola noite a ningún sitio por ser muller, porque parece que hai moitos máis perigos que no rural, e aquí, sin embargo, tiña moito máis liberdade, non sei vos. Ti, cando eras pequena, no campo sempre traballaban os homes ou tamén había mulleres que traballaban? Cando eu era pequena, no campo traballaban tanto os homes como as mulleres, pero a labor das mulleres no campo sempre estaba un pouquiño máis diluída, un pouquiño máis oculta, porque facían moitísimo traballo, pero era como un traballo secundario. Ao final, o traballo que se consideraba importante era o que facían os homes. E que pensas sobre iso? Pois que non cambiamos moito, porque agora, por desgracia, pois eso mismo que pasaba no rural se traslada ás profesións actuais. Sigue habendo un condicionamento para que as mulleres vayan a unhas profesións e os homes a outras. E ti eres de aquí? Naciches aquí? No lo oyes en el acento. Un pouco, por eso. No, yo soy alemana. E cando chegaches aquí? Hace más de 30 años. E por alguna razón ou... Sí, por un marido gallego. As dúas traballades en Teo e podíades escoller outro lugar para poñer o vosso negocio, porque escollichedes entón? Eu son de Teo, nacín aquí, vivimos aquí. Porque ya vivíamos aquí, claro, sí. Bueno, no meu caso montei o taller na miña casa, onde vivía, entonces, pois, xa quedei ali, no teu caso... Igual, porque tenía sitio en mi casa e era lo máis práctico. E se o fixesedes na cidade, por exemplo, sería vos máis fácil? A ver, por un lado sí, porque hai máis accesos, por exemplo, a xente soese mover, por exemplo, a Santiago para ir ali a buscar as súas cousas e así, pero hoxe en día tamén co boca a boca, cas redes sociais, a xente non lle importa desplazarse para coñecerte. Ir a las ferias Claro. y contactar directamente con restaurantes y yo, lo mío no es el público de la calle, no. Ti crees que Teo un bo lugar para a artesanía ou ti preferirías facer artesanía noutro lugar? A ver, eu elexín Teo como podía haber elegido outro sitio, pero un pouco que buscas, eu busco o rural, non? Entonces, todo o que sea no entorno rural, estar en contacto ca natureza, ter un espacio que me permite flexibilidade, adaptabilidade, e
poder facer unha posta en escena antes de facela nun espacio físico real, poder facer probas, non? Pois eso se vives nunha cidade, normalmente nun piso cerrado, non tes ese espacio para facer esas probas, non? E no rural, pois tes moito espacio, podes facelo ca natureza, ao aire libre, non tes por que ser nun recinto cerrado. Entonces, quero dicir, eu elexín Teo porque me coincidiu aquí, pero podría ser en calquera outra parte do rural. Para saber mandar hai que saber facer as cousas, hai que saber antes. Ti se non sabes limpiar non lle podes mandar a unha persona que che limpia a casa, non sabes? Claro. E a mí tamén pasábame igual. Eu sabía facer a prenda e enseñaba aos outros. Despois cheguei a ser encargada. E despois deixei cando me casei. Por que deixalles cando casaches? Ai, porque disfrutei dos meus fillos, que eso non hai cartos que o paguen. Ti sabes o que é ter os nenos? A min encantan os nenos. É disfrutar do... Non hai... Mira, agora iba a ter os mesmos cartos e eu disfrutei tanto cos nenos e deixei, non? Porque, bueno, podía... Daquela podía traballar Mira, daquela, tal como estaba a vida naqueles anos, podíase deixar de traballar, mellor co sueldo do marido, podías facer vida. Agora non. Agora hai que traballar os dous e ainda non chega. A vida cambiou moito. Tamén temos moitas máis cousas que antes arreglábamos con moito menos. Por eso nos chegaban os cartos. Claro, é que antes tamén, cando as mulleres non traballaban por estar cos fillos, todos os que traballaban, todos os que a xente creían que levaba a casa, todo eso era home, a xente coñecía o home da casa, e as mulleres, mentras estaban na casa, tamén creando a súa propia historia que ninguén coñece. De que traballaba o teu marido? O meu traballaba na Mercedes, arreglando coches, era chapista. E non o deixou cando naceron os nenos? Non, el non, claro, aí está, bueno, pero eso... Desde tínhamos moito que falar das diferencias. Agora hai moita igualdade, aquela non había igualdade en nada, me entendes? E ti prefires así ou antes? Hombre, eu, aunque tiña moitos anos, xa era moi adelantada. Igualdade, non cabe duda. Nin ti eres máis, nin eu son menos. Penso así, vamos. E vos tampouco non deixades que vos dominen. Eu a miña infancia foi moi feliz porque estaba na aldea, é unha infancia moi bonita. Non hai horarios, pero despois cando chegou, por exemplo, a edad 12 anos, 13 anos, que as miñas amigas vivían aquí no centro do pueblo, e un paso que daban estaban no xardín, e eu estaba lá arriba, pois aí sí que decía, eu quero ir vivir para o centro do pueblo. E de feito me teño rebotado a veces de decir, eu quería vivir nun piso no centro do pueblo, pero duroume nada, un par de anos. Sí, pois é como apreciar o que a veces pensas que é super chulo e tal cual, pero é mellor o que tes. Claro. A mí sempre me pasa que me gusta máis o dos demais como eu, pero a veces sí que aprecio as cousas. Non che ten por que afectar que che chamen que eres da aldea, tes que estar orgullosa de ser de aldea e orgullosa de onde nasestes e levalo sempre adiante. Non che ten por que importar. Obviamente, cando eres máis pequena pode che importar o que che chamen certas cousas, pero vendo así desde unha perspectiva máis maior non che ten por que importar. Tens que estar moi orgullosa. A palabra rural facía referencia nas súas orixes o que ten relación co campo. Co paso do tempo fomos outorgándolle connotacións negativas e vencellando a estereotipos que é preciso deixar atrás. Son moito os trazos que queremos bosquexar no rural do futuro. A beleza que lle é inherente, a calma, a sensación de liberdade, certa noción de comunidade, tamén o feito de podermos ser autosuficientes nel. Como no resto de espazos, tamén no rural as mulleres estiveron demasiado tempo sen se falar porque o espazo íntimo se lles impoñía prioritario. O papel de coidadora compre exercelo agora cunha mesma, e iso significa dispor da liberdade de atreverse, de emprender, de cultivar as paixóns. É tempo de revisar a historia para coñecer as mulleres que ficaron silenciadas e, ao mesmo tempo, procurar referentes femininos no día a día, nas nais, nas irmás,
nas aboas, nas mulleres que temos cada día ao noso carón. Xa é hora de modificar o relato imperante, de crear espazo, de crear historias que xiren arredor das mulleres. Xa é hora de que as rapazas do rural sintan que poden ser alguén. Normalmente, cando sacan as persoas un tema en concreto para falar, para dar unha opinión, pois cando falamos nós, din, ti eres neno, ti non tes o que nos vivimos, non podes opinar deste tema porque non tes, bueno, requisitos non din, pero non sabes. A miña nai, cando falamos de un tema, di, no, que che dixo eu que isto é así, dixolle, mama, que che dixo eu que no, que isto é así. E, pois, a maioría das veces, pois, teño a razón. E iso é porque non contan moito as opiniones dos menores. Eu creo que non hai un tipo de mulleres do rural, ou seja, as mulleres do rural son moitas e cada unha dedicase a unha cousa distinta. Tampouco hai un perfil concreto. Eu creo que si son unha nena do rural porque ao criarme aquí, pois, estou moi en contacto, por así decirlo, co campo, co tema dos albergues, e si me considero unha nena do rural por as miñas raíces. Que non todos son vacas, non todos son vellas, que hai xente xoven como a nós, que o podemos pasar ben, que a xente xoven o pode pasar ben, que é un lugar idóneo para vivir tamén. Os que somos do rural, justo non so rural, porque sabemos o que é rural. Eu creo que a xente do medio do pueblo non sabe o que é rural, pensa que cheira todo o día a esterco, que tens que ir á leira, tens que ir vendimar, tens que facer sacrificios inhumanos. Nos crecemos aquí, nos damos tanto de cuenta como eles o din. Eles o viviron, pero nos o viviremos, e tamén nos damos de cuenta das cousas que pasan. E temos tanto dereito como eles de expresarnos. E a situación da muller antes e agora? Ai, en eso mellorou moito. Antes a muller era moi sumisa. Ali só levantaba a voz o pai, me entendes? O que dicía o pai iba á misa. Agora non, agora hai máis igualdade. En ese sentido mellorou moito, moito. Adiós, gracias. Creo que agora xa se está sobrepasando a cousa, pero bueno, coa miña forma de ver, pero bueno, xa casi manda máis as mulleres que os homens, pero en fin. Ti crees que as mulleres agora case mandan máis que os homes? Bueno, en fin, se non é máis, tanto que é normal. É normal. Sí. Non crees que ainda quedan cousas que mellorar? Ai, sí, home, tanto, sí que quedan, sí. Sí, hai algunhas cousas que ainda está peor que antes, que parece mentira, no maltrato, en esas cousas que ainda hai moito que mellorar. Aí hai moito que mellorar. Dixestes nos que ti tiveras problemas cando ti estabas embarazada, tiveras problemas co traballo. Sí. Cando eu quedei embarazada do meu segundo fillo, íbame facer indefinida no puesto onde estaba, e ao saber que estaba embarazada, finiquitáronme e puxéronme fora. Nese caso non son comprensibles, non entenden que, a ver, tes que parar e tes que parar. Non estás enfermo, non é unha enfermedade, vas ter un bebé, punto. Crees que no teu traballo así hai máis mulleres ou máis homes en xeral? Más mujeres, sí. Máis mulleres. Sí. Y bueno, hay hombres también, pocos, pero sí hay. Y lo curioso es cuando hay campeonatos, suelen ir los hombres. Cando hai campeonatos, vamos. Sí. Que hai campeonatos. Sí, claro. O seja, as mulleres dedicades vos máis no traballo, pero despois cando hai cousas así máis de destacar. Sí. Que curioso. Sí, bueno, es así en muchas materias. Moitas profesións, eu creo. Bueno, sí. Profesións tecnolóxicas, profesións de ciencias, todo eso non creo que polo sexo haxa unha preferencia por unha cousa ou por outra, pero sí que culturalmente nos condiciona bastante e ao final deixamos de escollelas por eso. ¿Tú crees que a veces es necesario de pequeño tener una visión de lo que quieres ser de mayor? No, para nada. Porque muchas veces a uno le preguntan, ¿tú qué quieres ser de mayor? Y pues a veces se llega a la edad de querer, bueno, de estudiar, digamos, en la universidad y pues... Parece que en esta sociedade se penaliza a as persoas que se denominan como
con pensamento diverxente, non? Ou pluriociosas, é dicir, que lles gustan, teñen como ocio varias cousas e non se saben por cal decantar. Bueno, por que non un mix de todo eso? E además, cando somos pequenos, ni siquiera sabemos que traballos van a existir cando sexamos maiores. Ti crees que hai machismo no teu traballo? Pois non o sei, supoño que sí, porque aínda hai machismo, por desgracia, en todas partes. Eu teño que decir que eu non o vexo, no que eu estou, ao millor, máis arriba, pois igual sí o hai, seguramente. Eu non o vin, eu falo, eu personalmente non tuve nada, non me fixeron ver machismo en ningún momento. Que opinas da diferencia entre homes e mulleres no laboral e na vida rural? Ai, que ojalá eu vivira aqueles tempos. Claro. Daquela nos botabas de menos porque non había outra cousa, pero era moi distinto. Unha muller non tiña dereito a ter unha firma nunha cartilla de banco, nin tiña dereito a ter unha firma nunha compra, nin votaba. Non é que a muller naquele entonces non se sentía discriminada porque era así. Pero, a ver, ainda hai homes machistas hoxe, e que me perdonan os que están presentes, que tamén ainda queren ser, que iso cambiou moitísimo. E ainda pode cambiar máis. Meu abuelo, eu non consideraba meu abuelo machista. Non considero agora, daquela non sabía o que era ser machista, eran todos igual. Cando conoces as cousas, é cando te vas dando conta do que era a vida de antes. Das restriccións que había, sí. É importante coñecer a xente que vive a noso redor. Tamén é importante coñecer as súas historias para así saber máis ou menos e orientarnos para poder construir a nosa e non ter simplemente o punto de vista desa xente que xa todo o mundo coñece a súa historia e a súa vida, ter tamén outros enfoques. ¿Tienes algún hobby que hayas mantenido desde que eras pequeño ou desde adolescente? A min gustame o mundo do motor, moitísimo. A mí o que máis me chamou a atención foi o de que como conociu o seu mozo, que foi como que a conociu no tractor, sin ITV, e ademais, pois, chamoume a atención porque a conociu cando ela tiña 20 algo anos ou algo así, non sei, pero é porque é moi nova e ao estar nun tractor, pois, sempre chama máis atención. Pois eu iba a ITV co tractor e me viu na carretera e lle chamou a atención, non, que unha muller iría nun tractor. E ti de pequena que querías ser de maior? Eu de pequena sempre me gustou coser ou ser peluquera. As miñas aspiracións non iban a máis porque sabía que non se podía. Pero ser peluquera ou coser, pois, costabache pouco, moitas veces non che costaba apenas nada. Eu tuve un madre. Sí. Padre túveno porque senón non salía ao mundo, pero meu pai, cando miña nai quedou embarazada, non quixo saber nada dela. Eses eran os homes de antes. E miña nai, se me podía cuidar, cuidábame, e senón, ela tivo que traballar para cuidarme. E despois eu cosín, despois emigrei, e despois vin e caseime. Tes unha vida moi interesante, pero un pouco triste. Claro, pero mira como a miña vida. Daquela nosotros non botábamos moito de menos nada porque non había. Eu creo que a vida das mulleres no rural sí que cambiou bastante, porque antes, ademais que a época que viviu ela foi despois da guerra, que foi unha España moi pobre, pois agora temos máis liberdade, aparte de que somos como máis iguales aos homes, aunque teñan que cambiar as cousas, temos máis libertad para traballar, para sair da casa, en todo os aspectos da vida. E a hora de ti, de traballar e eso, sentiches que foi máis difícil por ser muller? Ai, mira, xa che vou empezar a dicir que xa ganábamos menos, a que traballáramos igual que os homes. Ese xa era que ainda agora pasa tamén, algo. Eu non podo opinar moito, pero si ganábamos menos. En fin, daquela muller prácticamente, se había que darlle estudios, dábaselle máis ben ao fillo que á filla. A filla iba de costureira ou de outras cousas, a ver se me entendes.
Entonces non había abogadas, non había nada. Que hoxe unha muller pois, ocupou o sitio dun home igual, porque estudiaron, están preparadas como a... Pero agora, antes a muller máis veran era casar e criar fillos. E coidar dos maiores, que agora non se coida. No rural das mulleres, a rapazada debate sobre o seu futuro. É que, por exemplo, da miña edad non hai nadie. Cando eu iba ao colegio éramos dúas nenas, que es que non sei, eu levome con xente de anos menos porque é a xente que hai moi poucos cativos. No, eso non é culpa tampouco desto, é culpa de la gente que non se quiere quedar. Ya. No, é de... No, a ver, e que non hai trabajo para quedarse tamén. Pero non ten que ver, porque os cativos, a xente, o sea, os da miña edad non traballamos. A ver, normalmente. Pero se a xente se vai para outro sitio, ten os Claro, fillos noutro sitio. Claro, non hai cativos. É que hai moi poucos cativos aquí, en verdad. A ver, aquí hai traballo, o sea, posibilidades de encontrar o traballo hai. Sí, pero non hai as mismas. E a xente... Claro, eso sí. Claro, a xente busca o traballo que lle gusta, non a todo o mundo lle gusta uns traballos que hai aquí. Claro, porque, por exemplo, ti aquí se queres traballar nun supermercado non podes porque non hai. Pero podes facelo. Pero, vamos a ver, costa choseo facer o supermercado. Hombre, ya, pero podes empezar por unha tienda pequeña. Eu sí vexo que hai futuro no rural porque, por exemplo, eu vexome dentro de 20 anos formando a miña familia no rural porque vexome futuro no turismo en todo o traballo de aquí. Sí e non. Eu me considero unha muller, unha adolescente, unha nena do rural, pois... A ver, non polo prototipo, senón porque eu non sei, se vive tranquilamente, me considero unha delas estando aquí. Non sabría como explicalo. Eu vexome en Buxía dentro de 20 anos. No rural das mulleres, a rapazada debate sobre os seus machismos. As persoas que aparecen nos libros de historia son sempre homes, porque son as cousas que se consideran importantes, os que fan os descubrimentos, os que fan todo así de primeiras, pero logo tamén as mulleres moitas veces, aínda que pensemos que son menos importantes, teñen outras historias que non se contan. Un dos machismos que máis vexo eu, por exemplo, é a diferencia de xénero nun bacharelato concreto ou noutro. É como as mulleres para estudiar ciencias, non sei. Ora, os homes sí que están moi presentes como que van ser os máis listos, os que descubran máis cousas. As mulleres non. Ademais que noutra parte tampouco vamos ter como moito tempo, porque sempre se nos impón eso de temos que quedar na casa a cuidar os fillos e temos que quedar embarazadas para darlle máis natalidade ao país. É sempre ese prexuízo de vai quedar embarazada, esta non a podemos contratar porque imagínate que queda embarazada, temos que pagar os meses de lactancia, os meses desas cousas, entonces xa é como máis complicado. Ao mellor non che aclaro moi ben a resposta, pero vou tentar aclarar. Eu o que dixen onte, só levo 10 anos aquí nesta vida, pero o que vin máis é cando fan anuncios de lavar a roupa e de cousas así que salen mulleres. Pero que deberían de empezar a salir máis homes é o que están facendo. Agora salen moitísimos máis homes facendo ese tipo de anuncios. Pero o que tamén dixen onte é que a min, a mellor non me entendes, pero é como que si dis, moi ben, sale un home, é como que estás clarizando que teñen que salir as mulleres, que sale un home ten que ser o máis normal do mundo. Por que ten que salir unha muller? Tens que dicir, moi ben, sale un home neste anuncio, xa sei que sempre salen mulleres, e dis, moi ben, sale un home, pero debe de ser o normal, non... O rural aínda precisa de boas conexións, oportunidades, emprendemento, mais a vida nel posúe posibilidades infinitas. As mulleres aínda precisan visibilidade, igualdade en todas as esferas, mais o cambio xa se iniciou hai tempo. As nenas aínda precisan altofalantes, sentirse implicadas,
mas xa saben que as súas historias contan e por iso coidan e por iso alzan a súa voz. Eu dime conta xa cando fun maior de que había máis xente xoven da que eu pensaba. Sí, hai Solo vía vellas, cando de verdad te paras a mirar e dis, pois mira, había máis rapaces que a min. Sí. Eu vexo que a xente xoven lle gusta o rural. Porque o rural non é o rural que temos na cabeza de vacas, leiras e esterco, sabes? O rural é calidad de vida. O rural é poderte sentar na túa porta a tomarte un café tranquilamente ou un vermú sin ter necesidade de baixar a unha terraza. Eso, o rural é calidad de vida. Que te coñezan, que isto parezca un decorado, que en inverno, comentaba ya antes aí a un dos cámaras, pois que en inverno todo isto que hai aquí agora non hai ninguén, non? O sea, parece que o patio da tua casa é unha extensión. Pois esa sensación de teatro, de que parezca a miña casa, pero non un cachiño, todo, eso encántame. Que é o importante en esta vida, non? Vivir o mellor que se poida. Gustaríame que a xente dera charlas nos colexios, etc., para ver se así os nenos e as persoas conciencianse e deixan de facer ou decir cosas machistas. Non sei, unha experiencia máis. Eu creo que todas as experiencias son boas porque aportan algo. Pois a min gustoume moito, e si volvería a facelo. Aprendimos moitas cousas, aparte de como usar máis ou menos estas cousas. E, ademais, outras cousas que ainda vivindo aquí non sabíamos, como que nos contou Mónica ou Cris, ou que nos contaron os nosos compañeiros. Para mí foi unha experiencia moi boa, porque aprendi moitas cousas, como se grava un documental, todo o que hai que facer. Non ser machista. Hay más cosas que no me acuerdo porque ya han pasado. Cerramos la grabación de Aranga. Ya está, hecho todo. O público deste documental, non? Pode atopar aquí unha inspiración para quedarse no rural ou para mudarse. Pode ver que a xente todavía ten esperanza, non? En que isto siga para adiante, que non vai parar, e que pensen máis que aquí sí que vai haber oportunidades para todos e que se pode conseguir. A min esta experiencia pues, pareceume genial, en verdad é moi completa, fixen amigas novas, personas que antes desconocía, collín moitos conocimientos de esta aventura. Pois que me gustou moito que repetiría esta experiencia. Aprendí moitas cousas do rural que non sabía. Me lo he pasado muy bien. Lo que aprendí fue hablar en frente de cámaras. Aprendín tamén pois como é unha grabación, un documental por dentro, non só que se ve no documental en sí. Quero decir que o mellor se me algunha risa. Sí, a mí tamén. Tamén aprendí un montón de cousas que non sabía, de todo das cámaras, do sonido. Aprendí moitas cousas hoxe. O que ves todos os días na tele, pois como é en realidade.